Ben, bos días. Nos imos apoiar esta PNL e en canto a enmenda do Partido Popular, que eu non son quen teño que aceptar ou non, si ese compromiso do señor Rueda, vicepresidente, a FEGAM, é así, compromiso explícito da Xunta de axudar, o que non está é reflexado tan claramente na enmenda que presenta. Por lo tanto, a redacción debería de ser máis explícita no apoio da Xunta de Galicia e no apoio económico da Xunta de Galicia para que poida ser apoiable, porque se estamos de acordo en que son danos excepcionais, extraordinarios, que é preciso aplicar a solidaridade con aqueles que sufren unhos danos gravísimos, pois, home, e a Xunta di que está comprometida e fai ese compromiso, na enmenda non está explicitado así. Ben, hai cuestións que son do curto prazo e esas sempre se tratan neste país, como poden ser neste caso as alagamentos que houbo hai ben pouco nestes concellos. Pero hai outras cuestións que, que son a medio e longo prazo e esas sí que son cuestións que non son tratadas con rigor polos sucesivos gobernos. Falaba o señor Tellado de cuestións urbanísticas que veñen de atrás. Evidentemente, eu que vivín en Sada, ata hai 10 anos, dende vivín 25 anos en Sada, ben sei quen gobernou ali e quen fixo o que fixo co urbanismo de Sada. É evidente. Evidente. Pero cando é tan evidente que en Sada había dous ríos que discurrían ao aire libre e que foron entubados para construir en riba deses ríos, pois resulta que Sada non está nas zonas dese mapa de zonas inundables. Non entendemos o porqué. Non entendemos porqué Sada non está nese mapa. Por lo tanto, ten todo sentido a enmenda que fai o Partido Socialista. Todo sentido. Todo sentido. Hai que estudar ben e hai que ser moito máis rigurosos. É evidente que cando se declara unha zona inundable, ten as súas consecuencias urbanísticas e por iso hai presión para que moitas zonas non se declaren. Pero non podemos estar pagando seguido para que algúns obteñan plusvalías urbanísticas construindo en zonas inundables. E a medio e longo prazo, nesas medidas non vemos na Xunta de Galicia un compromiso de aplicar esa rigurosidade. Por lo tanto, neses dous planos hai que traballar. Nos creemos que a enmenda do Partido Socialista é moi complementaria nese sentido. Non poden vostedes dar por bon o mapa actual cando Sada non está incluído, porque Sada é unha zona con risco de inundación evidente e que non está incluído. Por lo tanto, nos imos apoiar, agardemos que saia un acordo unánime, pedimos un compromiso explícito da Xunta para axudas económicas a estes concellos, no sentido de que non aparece na enmenda do Partido Popular e agardemos que saia adiante porque é un compromiso de solidaridade con estes concellos. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo autor da proposición ante lei, señora Pontón. Moitas grazas. Eu teño que agradecerlle moito ao señor